O PEL Reactiva Rianxo está dotado con 163.000 euros, os cales a Deputación da Coruña chega 138.000 e o Concello os 33.000 restantes. Unha contía insuficiente para dar cobertura ás 126 solicitudes presentadas, polo que o Concello habilitará unha nova partida como complemento á inicial. E hai unha liña aberta a través do chamado PEL Reactiva da Deputación, administrou unha serie de cantidades para cada concello en función do número de pequenos comercios e empresas que hai en cada unha das localidades. Que pasa? Que evidentemente unha vez se fan as solicitudes comprobamos que as cantidades son insuficientes, non chega só co primeiro complemento do Concello, senón que vamos a intentar achegar unha segunda cantidade que amplíe a dotación orzamentaria do proxecto antes de que se resolvan as propias axudas e busquemos chegar dentro das posibilidades que ten o Concello ao maior número de empresas e o maior número de cantidade económica para satisfacer na medida do posible as demandas que hai por parte do empresariado o aveiro desta axuda do PEL Diputación. Tiñamos 163.000 euros, 138 eran da Deputación, os 33 restantes eran do Concello e vamos buscar complementar polo menos outro tanto por parte do Concello, xa digo, para intentar chegar ás 126 empresas aproximadamente que do Concello de Rianxo están en proceso de resolver a súa demanda, non? Polo momento, as axudas aínda non se fixeron efectivas, posto que os servizos técnicos están a avaliar todas as solicitudes presentadas. O obxectivo é chegar ao maior número de empresas e coa maior contía posible. Estáse revisando as 126 a súa demanda e, vamos a intentar que a maior parte, polo menos, reciba axuda e que na maior parte reciba o máis achegado posible a cantidade que teñen solicitada.